Efectivamente, as Suffolk proceden do condado inglés do mesmo nome, son criadas principalmente pola excelente calidade da súa carne, crecen moi rápido e úsanse moito para cruzamentos con outras razas. A súa cara e as súas patas negras son o seu sinal de identidade, pero queden con desta mesma raza. Atendan. Foi vendida en Irlanda por 44.000 euros hai 3 anos. Estaránse preguntando o máis salientable. Esa cor que ten esta ovella? Pois sí, efectivamente, pero ollo, non é natural, vale? Son tinguidas moitas veces de cor laranxa por motivos estéticos para resaltar esa cor negra e ser así máis chamativas nos concursos e nas competicións. Algúns granxeiros fano tamén para asustar os cacos, e non me extraña porque topar de fronte cunha ovella laranxa é para botar a correr. Rocío Padín foi na procura desta raza por Galicia adiante e deu con elas en Castro de Rei, pero non sei se están o natural ou pasaron polo salón de peiteado, Rocío? Si, así é, pois aquí están o natural. Aquí non hai salóns de peitado, pero que hai moita beleza rústrica. Xa vos aviso, hoxe viñemos hasta Castro de Rei, onde as auténticas ovellas Suffolk. Estamos aquí con 9 ovellas, un carneiro e unha chea de años e añas. Mirádeme por aquí, cabeza e patas negras e un corpo elegante blanco que dá gusto velo. E claro, estamos aquí con Luís Moi. Bo día, Luís, como estamos? Hola, que tal? A ver, cantas ovellas tes ti aquí? 9, non? Hoxe hai 9 ovellas e un carneiro. Que dá gusto mirar para eles. A ti como che dou por traer para cá estas ovellas? Non, son caprichos que ten un, e bueno, pois empecé con ovellas normales e acabei poñéndome nesta raza que me gusta. É un capricho. Pero que ten de especial esta raza? A ver, esta raza é unha raza en canto a carne consigues moitos kilos en pouco tempo. Corderos con 3 meses poden chegar aos 20 kilos, non son grasientos, teñen unha textura a carne boa, a min encántame. Claro, porque a súa gran virtude é a carne, pero se falamos dela tamén se lle saca rendemento, non? Antiguamente sí se sacaba, ahora la pois realmente non ten salida, non hai que na queira, non ten o valor que tiña antes, que se facían mantas, que se facían prendas, ahora eso perdeuse por... Pero mira unha cousa, Luís, vénteme para cá, porque claro, estamos aquí a falar das ovellas Suffolk. Daqui como van? Si vamos á peseta... Se vamos ao carto, é unha raza cara de ter, de poñerte nela, despois vas criando tú, pero no principio son caras. Falamos de 1.000 euros unha cordera para criar e de 700, 800 un macho, sempre cando teñan carta, claro, carta genealógica. Para ver a súa procedencia e de onde ven. Bueno, compañeiros, pois nós vamos a quedar aquí no medio desta maravilla de ovellas hoxe que viñamos a coñecer a ovella Suffolk, aquí en Castro de Rei.